semana aquí estou parado nun céspede precioso que atopei, porque vai bastante calor, pero sobre todo porque me están agobiando un montón os coches. Bueno, xusto ahora non veñen. Non má. E iso que non conducen tanto como eu pensaba, pero isto é como unha autovía e debe ser hora punta, así que vou descansar aquí un pouco, mirarse como algo e a seguir. Bueno, ahora sí que se convirte en autovía de verdad. E ahora sí que estou cagadísimo. Pero non hai volta atrás. Bueno, primeira foto, parouse un taxista a preguntarme, bueno, que estaba facendo, e fíxome un vídeo para o seu TikTok e diu-me o seu número de teléfono por se necesito algo, así que empeza ben a cousa. Bueno, un checkpoint, así que empiece la fiesta. Xeo lle rebentei o guardabarros aí á bici, a mochila apoiada nel e as botellas de auga e a tomar por saco, desmonta todo e montou ben. Cago en diola. É ben atormentai. Bueno, pararonme no primeiro control. Eu pensei que me estaban a dicir que non podía cruzar este túnel porque era peligroso. Estaban me dicindo simplemente que era peligroso, pero non nos entendíamos. Al final veo a alguén que falaba inglés, un chico e unha chica, super majos. Mira, 2 kilómetros e medio túnel. E nada, era un malentendido. Eu pensei que eles querían algo e eles pensaban que eu necesitaba algo deles. Al final ofreceronme comida, auga e que seguiran. Buah, cuidadiño cos camións, non me acaba de levar un por diante por isto. Pero bueno, xa estou chegando, a ver se me aguanta a tormenta, que parece o ceo moi azul, pero non está tan azul. Bueno, acabo de chegar a... non me acordo o nombre por aí, non por aquí. Quedeime no inicio, onde empeza a cidade, como nunha casa que alquila habitacións, aunque debe levar tempo sin alquilar nada, porque estaba todo... Bueno, pero xa non contaba a topar nada, porque era noite e non me tiña ninguna traza. Que pasa? Que ainda non chegara á cidade. Pedinlle un sitio para cenar e dixeme, pois vai para o centro. Eu, bueno, vale, pois vou para o centro. Dixeme, non, veña que te levo. E trouxeme dos procesos aquí ao centro e devolvo a casa. Tiña unha fame. Aquí estou comendo este puré, está boísimo, non sei do que é, pero está super bo. Pedín arroz con polo, pero bueno, traenche todos esos platos que de cousas que non sabes o que son, pero están... Como a comida tan barata, eu xa non estou nin preguntando o precio. Un día vou levar un hostiazo. Ai, madriña, mira todo isto. E agora vou vos ensinar onde me quedo hoxe. Primeira noite na bici. E atopei este lugar realmente preguntando pola rúa, porque eu viña ca idea de intentar pedir dormir en alguna mezquita ou acampar, pero que pasa? Non teño tenda. Teño saco e colchón, está todo mollado que choveu hoxe, entonces non me apetecía nada, e ainda por riba estou un pouco regular da barriga, así que apetecíame descansar. É como un apartamento realmente, cociña, aquí está o baño,
Bueno, aí hai unha habitación, pero está desmantelada, e aquí hai outra habitación. Pago como entre 12 e 13 euros, 20.000 dinares, e pedíame 30. E dixen, oye, pero tú non ves que eu veño na bici, tú crees que eu che podo pagar 30? Bueno, dame 20. Así, baixoume de repente. Non sei se é que se sentiu mal por pedirme moito, se é que, non sei, o tío super majo, así que, nada, estou contento. É cedo, pero vou a descansar a ver se melloro da barriga un poquinho. Bueno, novo día. Parece que estou mellor, que dormín como unhas 10 horas ou máis. Así que parece que recuperei, espero poder comer hoxe. E dá má sensación que hoxe vou ter unhas paisaxes brutais. Igual fago un pouco de dedo stop para poder chegar ainda de día. E nada, alá vamos, mira que look tan bonito. Outro puto túnel, cago en diola, pero bueno, non debe haber moito problema porque aquel cruzou nun tractor. Non sei se se ve. Así que se lo cruzou un tractor, é unha bici, non debería ter problema. Tenme sin querer así por un barro. Agora leva aí un bo rato limpando con pau, pero é que me fixo aí un cemento. Pero mira, sabes do túnel e mira que vistas. Que pasada, que camiño escavado pola pedra, debe ser o antigo camiño. Mañán vou volver por acá, porque adiante tamén hai unhas fervenzas. Merece a pena, o que pasa é que está empezando de chover, estáse facendo de noite, as miñas luces non valen moito, e esta carretera está chea de coches. Así que eu penso que o mellor é marchar. Isto non sei se será moi boa idea. Acabame de enganchar un alambre para tirar por min este coche. Estou a 3 km, en 5 minutos estaría aí, pero a ver que tal a experiencia. Ahora están collendo uns pasteles para comer. Que mal. Isto sí que é fuerte. Eu vou aquí arriscando a miña vida por gravar esta cousa. Pero mira, vouche de maravilla por aquí costa arriba. Bueno, estou xa na habitación, o experimento de remolcarme saliu regular e se me quedaban 3 km. Pero bueno, eran así, valeu unha vida, pasei bastante medo polo medio da ciudad, así, tirando tipo nos baches e nos badenes comigo pa diante, pero moi ben. E xusto pasaba por ali dunha moto, que veu ali rollo, pero que fai pa onde ides locos? E eu, mira, xa que estou, sabes de algún hotel? Pois aquí me trouxo hasta este hotel, que está bastante ben. A ver, a que pouco estou acostumbrado últimamente, está moi ben. Paguei 10 euros, un pouquichiño menos, mirando en internet non atopaba nada, incluso un experto desta zona que recomendaba un máis caro e era o máis barato que lo había atopado, así que sempre preguntarlle aos locales, super ben. E máis, deume o tío vendía pasteles e deume unha bolsa de pasteles gratis, así que hasta que abren os restaurantes vouche menchelo bandullo.
É increíble porque calquera calle que polo día non ves nadie, chega a noite e convértese nesto. E vin aí unha bicicleta tamén con unha bandeira alemana e estou tamén cheirando a ver que pasa con el. Pero encántame, ya está un pueblo calquera, non é tampouco unha gran cidade, Bueno, aquí viñan a arreglar as zapatillas que me están un pouco rotas. Así por aí. Aquí estou esperando a ver se máis cosen. Pedín como algo parecido a un kebab con os pinchos que fan aquí á brasa e trouxeronme isto. É como super gelatinoso e non sabería moi ben definir o que sabe, pero está bo. Bueno, comín aí detrás no, bueno, que acabo de gravar agora. E non me quixeron cobrar a cena. Non sei o que sería, pero que non. Eu non entendía o que me quería dicir, non entendía yo WhatsApp. Entón veu un marxado con tamén WhatsApp, entrei no WhatsApp. Dixo, mano, igual quero o meu número de teléfono para falar comigo por WhatsApp. Entrei no WhatsApp, escríbeme WhatsApp. Que cousa máis rara. Dime, colle o billete e dime, mira, que non cho quero. Entón nada, xa lle dar as gracias e... Para min é raro, pero xa había escoitado da hospitalidade desta xente e a verdade é que... É verdade, é así. A ver, como explico isto? Estou nunha aldea, bueno, é máis ben unha cidade non moi grande que se chama Során. Fun cear a dous sitios diferentes, é dicir, fun comer unha cousa a unha e comer unha cousa a outra. Non me cobraron en ningún dos dous, non me quixeron cobrar e pareceume increíble. Por qué? Despois tamén fun coser as botas porque me estaban rompendo por un lado e o tío cando me vai a cobrar, non sei se me cobrou 50, 60 céntimos, a mí parecíame moi pouco, eu quería darlle máis. Pero claro, aí entramos no problema en que se acostumbren a que os turistas traen cartos e entonces despois por defecto que lle pidan máis diñeiro aos turistas, cousa que me molesta moito noutros lugares, pero realmente eu quería lle dar máis porque penso que o seu traballo merecía máis. Entón aí nunca sei moi ben que facer. E bueno, a hospitalidade desta xente é increíble, eu lera sobre o tema, pero agora estou no vivindo. Así que pena a reputación que teñen, porque son moito máis hospitalarios que a nós de lonxe. Ainda que hoxe me volvo a quedar na mesma cidade, en Során, os arredores, a cidade non ten demasiado, pero é que os arredores son preciosos. Entón onte, unha parte onde estou agora non estive onte, pero xe vou facer como unha circunferencia, parte da circunferencia por onde pasei onte, porque é que o entorno é espectacular, e ben merece a pena gastar un día en moverte por acá. Se non tes bici, como é o meu caso, pois os taxis, as distancias non son tan grandes, si camiñando, pero non tanto en coche. Entón, entre dúas persoas, ao mellor por 10-15 euros, te moves dun lado a outro sen moito problema. Se non, o dedo aquí funciona super ben. Mira que look. Vive Brues, Hafar do Lidl, que me van genial. Paisaxes moi bonitas, pero cuidado con subidas, Uf.
Veña, va, un pouco de basura. Acabo de comprar un par de botellas de auga e o rapaz que me atendeu deu-me isto. Eu non sei moi ben como se come, pero andou nun momento así e está bastante bo. E mira que chiringotada montaron eles aquí ao lado da fervenza. Que, por certo, non me queda moi claro onde sale esa auga, porque aí para atrás hai montaña. Se non me equivoco, teño que baixar aí, así que imaginarse todo o que subín, continuar por aí, e aí adiante está Során. Pero olliño que subín, Montan uns circos en torno ás cataratas. Mira. Son 1000 a entrada, que non é casi nada, pero a mí non me quixeron cobrar. Alá Madrid, Karim Benzema. Montan así aquí ao lado do río, como uns chiringuitos, e hoxe que é sábado, pois supoño que veñen para cá, pasan o día acá, fan a comida, comen, e cando lles apetece marchan. Mira, ese xa teñen un chiringuito aí medio montado. E non te perdas o seguinte capítulo no que chegarei a Accra, unha das cidades máis icónicas do Kurdistán iraquí.